Imos con información deportiva. No fútbol feminino, a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro caeu derrotada no campo do Victoria, un dos equipos máis fortes da categoría, nun encontro no que as barbanzas competiron ata os últimos minutos. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro perdeu por 4-1 en el Viña Grande, nun partido máis igualado do que reflite o marcador final. As boirenses sabían que tiñan diante un rival exixente e, pese ás dificultades, deron a cara en todo momento. O encontro comezou costa arriba para o conxunto dirixido por Miguel Ángel Ramos. Aos 5 minutos, un erro de entendemento na defensa permitiu á Victoria adiantarse no marcador. A lesión de Vila obrigou ademais a modificar os plans iniciais do técnico. Lonxe de baixar os brazos, a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro reaccionou e logrou o empate no minuto 36 cun remate de Eva, tras unha falta lateral. Porén, antes do descanso, as locais volveron golpear tamén a balón parado. Na segunda metade, o equipo barbanzán mantivo a intensidade e chegou con opcións aos minutos finais. Pero a falta de 6 para o 90, un centro lateral acabou entrando na portería polo segundo pau. Xa no tempo engadido, un penalti moi protestado polas visitantes pechou o resultado definitivo. Con isto, o equipo feminino de Boiro agarda nunha 9ª posición na actual liga e xa se preparan para o vindeiro cara a cara que terá lugar o vindeiro 1 de febreiro contra o Sárdoma Club de Fútbol.